Son Roberto Vila e teño a gran satisfacción de presentar esta exposición titulada Fogo, principio e fin, basada nas sensacións que o lume para todo galego nos está a provocar. A exposición consta de 32 cuadros, son lienzos preferentemente, inda que hai tablas tamén sobre as que traballei. En un principio, isto inicio a exposición con un tema abstracto, monocromático, porque individualizo os cores que nos ofrece o lume e, polo tanto, el iban 5 ou 6 cuadros que representan ises cores individualizados. Despois xogo con iles e volvo os unir para facer un análisis que chamo análisis cromático. A partir de aí, sigo xugando cos cores e fago un bicromatismo e despois desenrolo o que é a esencia abstracta do lume. Si presento un cuadro titulado Fuego en la noche, outro que se titula son dous cuadros, Fuego en Finlandia, isto paso a falar dos beneficios do lume en xeneral cando ese fogo está controlado por home. De aí que presento unha lareira cos seus útiles, ademais un pote, unha cesta con leña, etc. Presento tamén ideas da industrialización que o lume isto nos ofreceu moi recientemente, pero en época xa pasada, como foi a época da enerxía por o carbón, de aí ese outro lienzo moi emblemático para min que titulo A última combustión micado, que representa o fin da enerxía por o carbón co que se moveu os nosos comboios, que se moveu o ferrocarril durante largo tempo. De aí paso a outro tipo de facer fogo, e titulo Malos modos, porque indudablemente hai formas que non son de recibo, como é o lume nos nosos montes, de aí fogo en Fontefiz, fogo en Afganistán, fogo en Palestina, titulo un isto Gaza, tamén con cada actuación dun Kalashnikov que ven a representar pois ises malos modos, e acabo pois por representar despois as consecuencias do lume, que son as cinzas. Teño un cuadro sido fondo con un ceniceiro isto cargado de cinzas, isto que representa esa última circunstancia como consecuencia do lume. Tamén outro que se titula Desertización, cando xa non queda nada, e un terceiro que titulo Terra yerma, e aí non crece nada. E si, isto a continuación, imaginei que vos sería andando esas malas artes e dominando o mundo hasta facérnolo así de inviable, isto buscar unha saída, e presento un lienzo que titulo Hacia un nuevo mundo, unha gran bola de fuego que pode ser unha nave, isto que atravesa ou trata de atravesar un túnel para alcanzar isto un espacio sereo dun azul celeste, o meu modo de ver precioso. Sería un escape. Por último, isto non quero parar aí, deixo un mensaxe do que poden ser tamén as consecuencias de outro tipo de fogo, fogo solar. O sol vai ser protagonista en siglos próximos do que nos vai acontecer. De feito, agora no mes de novembro xa vai acontecer unha explosión solar que represento nun dos lienzos, e de aquí a un largo espacio de tempo, que non é ni nada máis ni nada menos si son certas as investigacións astrofísicas, de aquí a 7.569 millóns de anos a Terra vai ser devorada por o Sol, como o serían primeiro Mercurio e Venus. E si acabará o noso planeta. Por lo tanto, ese é o fin da exposición, en que como únicos testigos preséntanse no fondo inconmensurable do espacio dous puntiños brancos e un meteorito que pasa por diante desa escena de o Sol devorando a Terra, como único testigo dese drama a que hemos de chegar se as cousas son así de certas. Nada máis, señores. Thank you.